Rosario. Esa é boa. No, tú veches de onde sacaches, da taberna, viñeches ou... Bueno, sí. mercaste Lo ali que ou... tivas do... Bueno, separamos aquí un anaco. Sí, a mí faime falta. Sí, total, no monte xa estamos. Sí. E da taberna xa vimos. Así que... se non vimos chegar a casa, vanos poñer unha fouce na man e ala, outra vez ao monte. E para eso pois xa quedamos no monte. Tens razón. Mal sitio para dormir o viño non é a sombra dos carballos. Sí, a verdade é que así é todo, este velorio tuvo moita xente, verdade? Sí. Tuvo moitísima, máis que na taberna, moitísima máis. Notábase que non cobraban o viño, era todo gratis, nin o viño, notábase moito, nin o viño, nin a aguardiente. Menudo velorio. Sabedes que aquí, cando morre alguén, a xente toda logo se xunta. Aquí logo veña e rosario, tras rosario, tras rosario, tampouco non cobran o rosario. Non. Ali nos velorios é todo de balde. Pero os velorios cansan moito. Moito de día, cansan, moitas horas ali, bueno, pero tamén é certo que, salvo que o defunto sexa moi ruín, a xente da parroquia vense a despedir de quen morre, a xente despídese. Aguantan a compostura os da casa e parentes. Ten razón. A outra xente axiña cansa. Acaba sendo todo unha diversión. Mellor que na taberna. É que... Moi moito. Aí quen obra son o viño e a aguardiente, tal. Corren polas gorxas abaixo mellor que as ladaíñas. Se non quen atura aí toda a noite ao pé da caixa. Así é todo. Este velorio foiche ben pavero, foi pavero. A Dorinda de Brais leva unha boa despedida. Aquilo foi. E ata que adorou ben. Mira que non haber ninguén que soubera rezar o rosario. O demo foi levar por ali o Xan de Marra. Verdad, o Xan. E como sempre, cargado, traseiro. E algo de lado tamén, que logo non vi a porta. Dices que dixenlle, Xan, ti sabes rezar o rosario? Reza aí, reza aí. E vai el, e dime, trae acá que rezo eu. Veña, trae o rosario. Púxose diante da caixa, mirando pa defunta, e aínda non levanta a man para rezar o persignarse, que ala vai, como se lle pesara como un garrafón da ola. Ala vai, casi cae encima dela, me cago. Porque a caixa porque te estaba na parede. Que senón ainda había de levantar a morta. Quen aturaba coa risa. Xa se vía vir o que logo veu. Sí, aquilo foi moita. Por la señal de la Santa Cruz. Comezou no nariz e acabou bastante máis abaixo. Que aí non vive ninguén. Eu de rosarios non sei moito, pero pareceme que nin os misterios soubo dicir. As oracións iban todas xuntas. Aquilo era un desastre. No medio dun Noso Pai, media dúcia de Ave María. Eso era, pero bueno, ao final, menos mal, que sempre remataba ben, como era debido, verdad? Aí. E dicía, y no nos dejes caer en la tentación. Amén. Paso adiante e paso atrás. Casi se mataba. Era moito, Aquelo de velorio xa che tiña pouco. Sí, razón. E despois rematou. É verdad, non te acordas. O que fixe? Entroulle a inspiración da reflexión profunda e tras a mirada severa do señor Brais, decátase da que estaba armando, e entón solemne bótanos. Se suspende el rosario hasta la semana que viene.
Por orden expresa do señor Xan de Marrás. Que non se ia pensar coa risa. Eso, aquelo era un velorio. Por eso, señor Brais, aquel, Dios me perdón, todo serio. Ainda aguantou, todo serio, despachounos a todos fora, botónos fora, e pechou a porta. E quedou solo a xente da familia no velorio. Ali quedaron só os da familia, no velorio. Que pasa? Calades. Que pasa? Escoitas algo? O sete chaquetas. Os 7 chaquetas. Sete chaquetas. Este beber viño non bebe, pero dorme como se o bebese todo, Vamos despertar, imos despertar. Antón! Anto! Antón! Sí. Antón! Anto! Antón! Anto! Esperta, carallo! Esperta, Deixa de Antón! dormir, Antón, Deixa de dormir, Antón. Aquí nos tes 7 chaquetas. Sí, Que te vimos saudar, un respeto. Vimos te ver. Gran distinción que che facemos. Ti veches un velorio longo, Con grandes honores! Seguides coa troula, vos seguides coa troula. No, nós vimos de despedir a Doriño de Brais como se merece. Con grandes honores! Con grandes honores! Oe, só faltaron os fuegos de artificio, as bombas de Palenque. Pum! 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 Requete pum! Dorinda de Brais morreu, Dorinda de Brais morreu. Alegría, ninguna, alegría, ninguna. Pero, Antón, ois, e como non dormiches na palleira dos de Brais? Ali, con este no velorio, quedarías a cuberto e mantido. Quedarías Non ben. son como a vos, non son como a vos. Eu non son paxaro para unha gaiola, eu non te son paxaro para unha gaiola. Mira, por que non sacas todas esas chaquetas que levas que non vai para nada? Estamos no verás, vai calor. Non quita non, que ten aí os billetes. Ten medo que llo rouben. A ver, Antón, nós somos xente de confianza. Eso, O que tapa o frío, tapa o calor. xa. Ben, é un mercoche esos entreforros das chaqueta esta. Que a chaqueta xa non hai nin chaqueta, era un brazado de trapos. Mercoche para facer unha colcha de farrapos. Venga, mercoche. Canto das, canto Eu? das. A ver, aquí teño... Saca pico. 4 reais. Toma. Pero barbéate, barbéate, lávate, que cheiras fatal. Cheira moi mal. Vedes. Ti para can de cazo non tiñas prezo. Dasme o peso que custa, Das o peso que custa. Un peso de 8, veña. Aquí, pero primeiro tens que cantar unha desas cancións, esas tan bonitas que ti sabes, Teño 3 estrijas, teño que restrelar, o restrelo está romo, non máis quere pasar. Bueno, pois veña, vos unha canción, va. Que vai se ver. O ferreiro vai fora e a muller tamén. Van facer unha nena e non lle sae ben. Saelle cega e coxa e trenca dos pés tamén. Mira Pepa e trenca dos pés tamén. Bueno, está ben, veña. Bueno. Toma logo o peso. Agarda aí. Para gañar un peso como é debido, sen males de conciencia. Hai que saber ben a doutrina. Este é un seminarista. A ver, 7 chaquetas. Un seminarista aquí. ¿Quién es Dios? Quién es Dios? Quién es Dios?
Contesta ben, Antón. Contesta ben, Antón, contesta ben, Antón. Veña, último. ¿Quién creó al hombre, Antón? ¿Quién creó al hombre, Antón? ¿Quién creó al hombre, Antón? Deixade de tanta doutrina para cando vaiades onde o creo. Veña, Sí. deixade eso, deixade que non vale para nada. Vouche dar o peso. Veña, sí, veña, ahora. Veña, a ver, onde está? Onde teramos se garda todo o canto de Esa bolsa non é que está chea de trapo, non, non. Pero, cuidado, esperade. Que? Ali, guarda Félix. Hostia, guarda Guarda Félix. Félix. Veña, veña, Vámonos. anda. Bueno, Vamos, que ainda nos vemos. Coa venia, señor, os trapos. Hasta logo. Vamos, veña, correde que nos colle. Creó al hombre, Antón. ¿Quién creó al hombre, Antón? Vai te lavar, porcón. Vai te lavar, vai te barbear.